Hoxe é o Día Mundial de por fin a impunidade dos crímenes contra xornalistas. Dende a Asociación Galega de Comunicación para o Cambio Social, manifestamos a nosa tristura porque teña que existir un día para facer presión internacional para que se investiguen e se xulguen os máis de 1.200 asesinatos de comunicadores e comunicadoras cometidos nos últimos 14 anos ao redor do mundo. Así, os xornalistas desta macabra lista forman parte de todos os continentes, incluído o europeo, e foron asasinados por sacar á luz casos de corrupción, de crimen organizado, de espolio de recursos naturais, de violencia de Estado, en definitiva, de violación dos dereitos humanos. Pero só un de cada 10 casos atoparon xustiza. A impunidade non son negas vítimas a xustiza que merecen, senón que provoca un aumento das agresións porque reforza a idea entre os victimarios de que esta é a maneira de calar as voces disidentes. A impunidade provoca a lóxica reacción de autocensura no gremio xornalístico, porque ningún de nós meteuse este oficio para perder a vida. Pero o máis importante se cabe é que construe unhas sociedades máis indefensas ante as estruturas legais ou ilegais de poder. Así que nun día como hoxe, poñamos en valor o xornalismo de denuncia e demandemos aos estados e sociedades das que formamos parte que loiten contra a impunidade, porque un xornalismo libre, forte e que defenda os dereitos humanos de todas e de todos contribuirá a construir unha sociedade mellor e máis xusta.